Hoxe, unha vez máis, queremos defender a paz. Por iso, rexeitamos os bombardeos que tanto Israel como Estados Unidos están levando adiante en Irán e que supoñen unha ameaza non só para a súa poboación, senón para todos e para todas, porque este pode ser un conflicto que teña unha escala mundial. Neste momento é urxente pedir que cesen esos bombardeos, porque o que estamos vendo é como os Estados Unidos son capaces de poñernos en perigo a todos e a todas única e exclusivamente con tal de manter a súa hexemonía. Estados Unidos é un problema para a paz, para os dereitos humanos, para o dereito internacional e para a convivencia pacífica entre os povos, entre as nacións do mundo. Por iso é o momento de cuestionar si podemos seguir nunha OTAN que o único que sirve é para financiar estas guerras de Trump e de Estados Unidos. Non chega con decir que non se vai a subir o gasto militar o 5%. É o momento de saír da OTAN, porque non queremos financiar as súas guerras e porque queremos unhas relacións internacionais en paz. Seguir na OTAN é financiar os delirios imperialistas e belicistas de Trump e de Estados Unidos. Por iso a nosa alternativa vai a seguir sendo a defensa da paz e a convivencia pacífica entre os povos.